moi fan, pero moi fan son eu de Amaya Valdemoro, que é grandísima xogadora e que grandísima comunicadora de televisión. Benvida a Galicia, Amaya. Ánimo no, no camiño de Santiago. É fácil, só hai que andar. Andar. Un paso, outro paso, un paso, outro paso. O que fai James Harden. Eso mismo. Pasos, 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 pasos. E chegarás a Santiago. Gracias po, por apoiar o camiño de Santiago, Amaya, e gracias por apoiar o o, o Obradoiro que tanto está facendo polo baloncesto aquí en, en Galicia. Eh, vi como moi grande, Amaya. Eh, ánimo, forza.